o Lealtad, no caso de gañar, tería ese posto aí moi arriba, prácticamente fora de postos de descenso, e agora mesmo todo que sexa sumar un punto, apañar un punto... Que son situacións nas que ademais evitas que o rival sume. Bueno, a situación por abaixo é realmente agónica, é moi complicada. Problema por Somozas, que se mancou Eber contra o final da primeira metade, máis problemas con este gol de Jorge, vexan o lanzamento de falta. Este sí que quere tirar, Sí, sí, sí. Este, bueno, buscouno con toda a intención. Dicía zona baixa, despois repasarás a clasificación, Óscar, pero primeiro apuntamento entre o décimo, o Somozas, que ten 35 puntos, e o décimo séptimo, que é o primeiro, entre o décimo oitavo, que é o segundo equipo de descenso, hai 5 puntos. En o caso de ter gañado ese o Lealtad o Somozas, habería tan só 3 puntos en 3 equipos. Pois moi importante, entón, o empate, E aí estamos a ver xa accións da segunda metade, bueno, accións da segunda metade non, acción do gol do Somozas, un gran gol marcado por Jordi Martí, e o Somozas que é sempre ese equipo que empeza tantos e tantos partidos por debaixo no marcador, eu creo que é o equipo que máis veces remontou nesta categoría. Bueno, remontar ou empezar por debaixo e polo menos sacar algún punto. Estamos a ver un paradón de Mar Martínez, e esta última ocasión do Lealtad nun partido, vamos, que foi a cara de can como os 9 que agardan no futuro. Tiña na cabeza un partido que ao final, no, bueno, no plantexamento que no que me toca, penso que me equivoquei. Está claro que queremos ganar todos os partidos, sea contra quien sea, pero viendo como se nos ha puesto el partido, pues el empate y seguir pues con la misma distancia con ellos e incluso poder recortar puntos a otros rivales, pues la verdad que nos vamos esta semana muy contentos para casa.